nos imos votar a favor desta moción. En primeiro lugar, temos que urxe, efectivamente, unha auditoría externa sobre as contas e a xestión realizada por Povisa no que respecta ao seu concerto asinado co Sergas, porque, de feito, o último informe do Consello de Contas sobre a fiscalización do concerto advirte literalmente da falta de transparencia no desenvolvemento do proceso de negociación e advirte da non xustificación da forma de cálculo ou do valor estimado do contrato, informacións que, sumadas a xa coñecida falta de transparencia nas propias contas da empresa ou atraso no depósito das mesmas en plenas negociacións, resultan alarmantes, canto máis se temos en conta o gasto que supón este concerto sanitario para as arcas públicas e a dependencia que ten a área sanitaria de Vigo das súas prestacións. En segundo lugar, a cuestión central, a compra de Povisa por parte da aseguradora estadounidense Centene, propietaria de Ribera Salud, implica un salto profundo e relevante, é dicir, con consecuencias na privatización da atención hospitalaria da área sanitaria de Vigo, porque o xigante que o é estadounidense pretende cambiar o noso modelo sanitario ou anunciar que aposta por un modelo sanitario onde a administración financia, controla e é dona do sistema, mentres a empresa opera como unha sorte de franquía que asegura unha suposta boa xestión. A isto engádese que o Servizo Sanitario Público de Vigo quedará xa en mans dun monopolio empresarial, porque a empresa Concesia, socia de Centene, forma parte tamén das empresas accionistas da concesionaria do Hospital Álvaro Cunqueiro, porque despois de anos de chantaxear os seus traballadores e traballadoras e os Sergas con ameazas de peche, Povisa declara perdas e véndese por un prezo de ganga, 24 millóns de euros. Vende o hospital, vende a escola de enfermería e as consultas anexas a unha multinacional, como dicimos, norteamericana, que xa demostrou que emprega a fórmula de despedir persoal e de recortar calidade na atención sanitaria para garantir as súas ganancias. Porque unha multinacional non inviste nun hospital en perdas, polo que é previsible que adopte medidas para manter o negocio. Efectivamente, reducir persoal, aplicando un ERE, recortando as súas condicións salariais e laborais. Como sabemos, os traballadores de Alcira tiñan peores condicións laborais que os traballadores do sistema público, menos persoal, 200 horas máis de traballo o ano e un soldo 15% inferior. Tamén é previsible que se reduza a oferta e a calidade das prestacións á poboación de referencia. O presidente de Centene deixou recentemente claro que pretende cambiar a forma en que as persoas experimentan a atención médica para que sexa, segundo as súas propias palabras, máis simple, mellor e de menor custo. Centene é unha aseguradora especializada en xestionar servizos de atención primaria e Ribera Salud conseguiu a integración da mesma atención primaria nese hospital de Alcira ao que nos referimos. Por iso é previsible que pretenda facerse cos centros de saúde da área para controlar o fluxo de pacientes ao seu hospital. En terceiro lugar, tamén é previsible que queira continuar no modelo de obter novas e maiores axudas da administración, como xa viña facendo dende sempre Povisa pola súa connivencia coa administración. En base a estes feitos, efectivamente, estamos de acordo, parece máis que razoable que o Sergas non autorice esta venda á Corporación Centene e que exerza o seu dereito de compra axustándose o interese xeral para a saúde pública de Vigo. Como xa ten de feito expresado a maioría do Comité de Empresa de Povisa e a Plataforma So Sanidade Pública, nós tamén rexeitamos esta compra por unha contía mínima e denunciamos a perda de oportunidade da Xunta de adquirir Povisa e así garantir a xestión pública dun recurso asistencial vital para a área sanitaria de Vigo. A compra de Povisa, remato xa, por parte da Consellería de Sanidade permitiría garantir unha prestación sanitaria a toda a poboación da área sanitaria de Vigo desde o sistema público e facilitaría o seu desenvolvemento sen estar ao servizo de intereses particulares privados. Moitas grazas.